Ola, son Amador Arias e penso que votar a Bloque é a única saída que temos os galegos para non sentir vergoña de quen somos ante o abandono do rural, a desfeita que fan cos agricultores, cos gandeiros, que lles prometen cousas, non lles pagan, ante a desfeita dos eucaliptos que invaden todo Galicia, os eólicos, as enerxías renovables, ante toda esa desfeita que vivimos día a día, as nosas costas invadidas continuamente e que nadie é culpable de nada, pontes que caen millonadas de dinheiro que van cada 4 anos para desfeitas continuas. Entonces, bueno, sentirse vergoñento, vou dicir, sentir vergoña de Galicia, de quen nos goberna, de quen ante Madrid, decir, ante os outros partidos que decir, naide sabe quen son os representantes dos galegos en Madrid, ni nos escoitas falar nunca de nós. Pois entonces, eu creo que a única voto que se pode votar en Galicia é o Bloque, a única saída que temos. Estou seguro que Ana Pontón non vai ser ter a súa especial punto de mira en irse a Madrid, porque todos os outros, aunque señan presidentes, é máis importante para eles chegar a ministros a Madrid que seguir gobernando para nós e mirando o que nos fai falta, as nosas necesidades. Ante todo isto, ante todo o que arde, pois eu vou votar Bloque. Espero que todas vosotras tamén votedes Bloque.